O outro día comprei isto, que é un Scadis de Ikea, que seguramente vistedes en algúns vídeos como estos que vos mostro por aquí, que é superútil para organizar todo. A cousa é que tiña un montonazo de ferramentas que non sabía onde metelas, que se un chisqueiro, que se unhas lixas, e aí entra en xogo o Scadis e a impresión 3D. O primeiro que fixen foi este soporte para as tesoiras, e tamén esta pequena bandexa para poder guardar o lubricante das impresoras, algúns sprays e incluso este pegamento instantáneo que comprei novo. Tamén imprimín estes adaptadores, xa como o problema é que os Scadis tiven que poñelo en horizontal, e isto fai que pase do horizontal a vertical. Teño unha clase bastante fácil e así permitiríame poñer este outro soporte que tamén fixen. Para que sirve? Agora vos ensino. Aquí podemos colocar todos estes recambios de coitelas para unha ferramenta que utilizamos moito os makers para alisar os bordes das pezas que quedaran un pouco mal impresas na primeira capa. A ferramenta é esta de aquí, que a verdade está moi ben xa que ten unha punta xiratoria. Se queredes ver o resultado final, seguídeme para a parte 2.